Portear con fular dache medo. Contoche como facelo dunha forma segura, rápida e sinxela. Colocamos o fular á altura do peito, con esa etiqueta que marca o noso centro e cruzamos na espalda. Cada unha das colas pasa por un ombro. Esta é a parte máis complicada, buscar a tensión que necesitamos. O truco que eu utilizo é colocar as dúas mans desta forma para calcular o espazo que ocuparía un bebé pequerrechiño, recén nacido. Listo, dúas bandas por dentro e cruzamos unha sobre outra. Imos anudar á altura da nosa cintura, de forma que non perdamos toda a tensión que conseguimos arriba. Collemos o bebé, damoslle un meneo, un colo dese que lle gusta, que o tranquiliza. A súa barriga á altura do noso ombro para favorecer ese paso. Pasa un pé, cambiamos de lado o bebé e pasa outro pé. Unha vez que temos as dúas pernas, esta parte é moi importante, imos bascular a súa pelvis. E unha vez que temos o culete ben abaixo, moito máis abaixo que os xeonllos, empezamos a estender as bandas. Dende un xeonllo ata o outro xeonllo. Eu utilizo sempre os cantos, busco o canto e vou estirando de forma que quede máis ou menos a mesma cantidade de tela en cada xeonllo. Basculamos pelvis e pasamos á última banda, a transversal, esa primeira que puxemos a da etiqueta. Subímola, recolocamos na espalda, recolocamos nos ombros. Si é necesario, tapamos a cabeza e estamos listos.